Son os últimos minutos do encontro. Estamos xa en Club Deportivo Nieto, Porriño Industrial. Acaba de marcar Asier o xoven de Ateos. As cámaras de minuto 91, o noso fútbol non paran de traerlle o mellor do encontro. Estamos na Copa Pita, o colexiado do encontro. E sin dúbida un dos protagonistas. Debut o xovenil Asier, que debutaba co Porriño, e de que maneira, marcando ese gol de cabeza tras un centro do seu compañeiro. E aquí o temos para falar connosco este Asier. No partido neste momento, ¿no? Están poñendo as cousas difíciles, ¿no? Por menos no primeiro 45 minutos. Bueno, máis ou menos. Bueno, é un equipo complicado, pero bueno. Estás contento, debutas, Sí, un xuvenil hoxe xogando aquí no equipo maior e gañando 0-1 aquí no campo do Nieto. Sí, estou contento, a verdade. Pensabas xa que Losada iba a deixar a titularidade neste partido de Copa? Home, non sei. Como estás vendo o rival? Home, é forte, pero creo que estamos impoñéndonos no xogo. Asier, o xoven de Ateos, autor do tanto 0-1 para o Porriño, Club Deportivo Nieto. Enhoraboa. Gracias.